O próximo 20 de xullo dará comezo en Boiro un curso sobre produción de festivais musicais. Está dirixido a mozos de entre 16 e 29 anos inscritos no programa de garantía xuvenil, que desexen coñecer os detalles que leva aparellados a xestión integral dun evento musical. Muchas veces cuando vamos a un festival, como público, vemos a nuestros artistas, pero desconocemos todo el trabajo que hay detrás de meses y meses y de un montón de disciplinas, de técnicos y técnicas que hacen posible que esos 2 o 3 días se celebre ese festival. Entonces, estos jóvenes que se inscriban van a aprender lo que es la gestión y la producción hasta llegar al momento del festival, desde un plan de prevención hasta un orzamento, cómo se hace, cómo se programan los artistas, cuál sería el marketing para hacer para que el público conozca ese tipo de evento, cómo se hace la página web y las redes sociales, es decir, todo el trabajo que hay de producción, de programación y de gestión hasta llegar a un evento. Boiro foi o concello escollido para o desenvolvemento deste curso pola súa fonda tradición musical cun gran número de bandas locais emerxentes, pero tamén poderán formarse mozos de outros concellos da comarca, como a Pobra, que tamén acollerá sesións grupais. En Boiro hai unha dinámica musical moi importante nos últimos anos, chegando a ter na actualidade unha cantidad de grupos profesionais que nunca tuvéramos. Temos tamén desde fai moitos anos unha xestión musical no espacio do centro social en canto a que se construíron locais de ensaio, a primeira sala de concertos pública de Galicia, se construíron, a escola de música está ali, a banda de música. En función de todo este traballo, agora tamén traemos unha formación de moitísima calidade a través da Fundación Paideia para que os rapaces e as rapazas da comarca se podan formar na xestión de festivais musicais. A iniciativa está promovida pola Fundación Paideia da Asociación de Desenvolvemento Local de Loa e cofinanciada polo Fondo Social Europeo e o Ministerio de Industria. Creo que é unha oportunidade para os nosos xóvenes, creo que é moi aproveitable neste momento, ademais tan difícil que está a situación, pois, digamos, laboral. É unha oportunidade de aprender e de ter algo diferente. Os interesados en participar poden consultar toda a información na web de loa.es. O número de prazas está limitado a 25.